Pois para nós foi un placer hoxe acoller a xuntanza de amigos de Diego Feal e eu penso que se cumpliu o obxectivo que era que isto fora unha festa e sobre todo un ambiente de alegría, positivo, de enerxía e que todos o pasamos moi ben. Sí, a verdade é que a festa non parou en ningún momento e foi un orgullo ter a familia do homenaxeado e para min é unha emoción moi grande ter a estas persoas aquí traballando e fixeron unha labor encomiable, foi algo espectacular. Eu non teño máis palabras que esas porque eso foi algo moi emotivo. Moitas grazas, moitas grazas.